¿Cómo están ustedes? Buenos días, hello, bonjour. Bueno, como xa sabedes, levamos uns días na casiña e imos ter que estar algúns máis hasta que isto se normalice. Temos que seguir así, estando na casa e poñendo o noso graniño de area hasta que isto remate. Esperamos que sea o máis pronto posible. Sobre todo non vos desanimedes e intentad aproveitar ao máximo o tempo, pois axudando pola casa os vosos familiares ou os vosos pais, aprendendo a cociñar, arranxando as nosas habitacións, que ao mellor falle falta. E, por outro lado, isto tamén nos vai valer para ver que hai cousiñas pequenas que agora facemos e antes deixáramos de lado e que hai que volver a recuperalas. E nada máis, aquí vos deixo hasta que nos vexamos e vou vos ensinar agora algunhas das cousas que fago diariamente para pasar o tempo, así que ata logo!